Bos días de novo, señor Tellado. Coido que me coñece un pouco e, sobre todo, me coñece o Partido Popular, que sabe que a cantos sitios se me convidan, asisto. Incluso aos sitios máis insospeitados, con escasa satisfacción por parte da Xunta de Galicia. E temo decirle, e espero que rectifique, que, dende logo, as deputadas da oposición, a señora Sestallo e máis eu, non fomos convidadas formalmente a esa votadura. E o sabe perfectamente e debe de pedir disculpas. Segunda cuestión, non minta na Cámara, porque vostede sabe que os actos en Navantia non son abertos. E máis, sabe perfectamente, e deixe de mentir, que teñen unha escrupulosa seguridade, mesmo en múltiples ocasións, pois os cargos públicos quedan na porta porque non poden entrar, ben o sabe vostede. Por tanto, espero que vostede rectifique. En segundo lugar, señor Tellado, como semella estar vostede tan preocupado polo sector naval na comarca de Ferrolterra, eu creo que sería bo que vostede lle transmitise ao Partido Popular, á Xunta de Galiza, que se producira neste pleno un monográfico, un debate en serio sobre o que pasa no sector naval do noso país. Ese sector que ten destruído o Partido Popular dende que goberna, aquí en Galicia e tamén en Madrid. Ese mesmo Partido Popular que sigue mantendo os cargos da SEPI e da Dirección de Navantia diante dos que vostede iba a protestar en Madrid con unha pancartiña. Son exactamente os mesmos. Por tanto, eu fago ya aquí unha petición. Pídalle ao señor Conde e ao señor Feijo que debatamos en serio sobre o sector naval nesta Cámara. Tercera cuestión. Non imos votar a favor desta iniciativa. Non solamente porque seña trampa, simplemente porque non é seria nin rigurosa. É mellor que vostede a retirase, sería bastante mellor. Pero, sobre todo, non imos a votar por dúas cuestións. A primeira, os datos que vostede facilita na súa iniciativa, que son falsos. Mire, señor Tellado, ¿sabe cantas persoas están ocupadas nos jackets que se están executando en Navantia Fene? ¿Sabe cantas? 20 da plantilla principal, 20. ¿Y sabe cantas en Nervión, señor Tellado? Eu sí que o sei. Non chegan a 70. Esta é a realidade. E mire, señor Tellado, ¿sabe cantos postos van a xenerar esas subestacións que se publicitaron nun macro reportaxe, nunha xornada de formación no CIS a que eu asistín? Vostede non me lembro, pero creo que non. Non me atrevo a dicir, pero estaba convidado e non asistiu unha xornada longa, moi interesante. Realmente, ¿sabe cantos van a crear? Pois mire, exactamente tamén 70 traballadores e traballadoras. Pero ¿sabe cal é a calidade destes postos de traballo? A absoluta precariedade. Son soldadores, señor Tellado. Eu non sei se sabe cal é o potencial de Navantia, supoño que o sabe, que son os seus departamentos técnicos, E, O, I, máis D, máis I. Pero semella que vostede quere reconvertilo exactamente nun taller de chapa e pintura. Por eso imos votar en contra. A parte expositiva non é real. Minte respecto dos datos. Segunda cuestión, señor Tellado. Mire, vostede está mentindo tamén. Xa non hai almunia, xa non hai nada que os ampare. E a verdade é que levan 9 meses, no que xa non hai veto a construcción civil e o que facemos é chapa e pintura en Navantia Fene. Non facemos barcos. E nós non imos condicionar, como vostede pretende nesta iniciativa, o futuro de Navantia Fene para facer un taller de chapa e pintura. Por certo, señor Tellado, nos queremos que Navantia Fene faga o que sabe facer. Queremos tamén, por certo, que nos explique, vai ter oportunidade, por que os 4 petroleiros que se están executando, os 4 van a Puerto Real. Díganos por que un deles, polo menos un deles, non quedou na comarca de Ferrolterra con esa camiseta que vostedes se puxo para defender o sector naval e o presidente da Xunta ausente. Explíquenos por qué, porque queremos saberlo. También me mandan un mandato los comités de empresa de Navantia Fene Ferrol. Llevan 2 años esperando a que os reciba o presidente de la Junta de Galicia y o señor Conde. También, por favor, si puede, dígalles que quieren recibirlos. Otro mandato más, señor Tellado. Queremos o plan industrial para el sector naval. Y ahí veremos a qué nos adicamos. Vosted aquí hizo una afirmación grosa. Yo no me atrevo a facela, sobre todo porque os enseñeiros, dime o contrario. Y algo deben de saber de esto. Afirmó que compatible
posible executar os jackets con desenvolver o sector naval? A min, dinme que non. Con todo, se é así, poña informes técnicos en riba da mesa. Os enxeñeiros e as escolas que temos en Ferrolterra desto saben algo. Eu non, licenciada en Dereito, bastante humilde. Así que as súas afirmacións, insisto, son bastante grosas. Nos non queremos un deserto industrial como que vostedes fixeron na nosa comarca. Queremos que os 4.500 traballadores que foron despedidos volvan a traballar. E queremos, efectivamente, o que lle dixen. Nada máis e nada menos que o plan industrial en riba da mesa e que deixe de facer fume. Non é diversificación industrial o que están a facer, o que están regalando ese esteleiro magnífico a anteporta no que teñen xa nunha gaveta que é o proxecto Gestán. Esa é a realidade, señor Tellado. Por esas razóns e moitas outras, e esperando que vostede rectifique, imos votar en contra. Gracias, señora Díaz.